Ola a todos, estamos nos últimos metros do Camiño de Santiago, o que ven sendo mesmo, na Rúa de San Pedro. Terra de xente espilida e festeira. Ídolo comprobar esta noite, porque se en programas anteriores nos levamos de foliada, fomos a un serán, fomos a unha regueifa, hoxe imos de estalotada. Que é unha estalotada? Algo así como unha procesión musical, unha festa móvil, unha festa de amigos da troula. Pois non sei moi ben explicárvolo. Mellor que non lo expliquen os implicados, que son os estalotes. Ui, estalotada é unha festa espontánea. Que provocamos nós, se queres, pero espontánea. Ali a xente vamos ali e facemos, e cada un fai o que pode, o que entende en cada momento. O improvisado que está todo, o informal que é todo, porque ves aquí a iso, a divertirte, a montar unha festa, e se che te apetece tocar, tocas. Nun destes barros que nos xuntamos para tocar, estaba bailando o señor Alfonso, que tiña 80 e pico de anos, con unha rapaza de 20. E iso anima, iso enche de a calquera. Non? Esta lotada é unha xuntanza de amigos, é o grupo dos estalotes, que imos de viños, e en vez de ir pois, solamente de viños, vaise de viños, e ao mesmo tempo pois cántase, tócase, e bueno, que cuadra. E ademais está, é algo que está aberto a todo o mundo. Por se vos están entrando ganas de estalotada, situémonos, estamos en Santiago. E quen son os estalotes? En esencia, diríamos que son un grupo de amigos os que lle gusta cantar e tocar sin necesidade de escenarios, nin focos, nin luxosos vestiarios. De feito, cando empezaron a xuntarse como grupo, xa tiñan todo iso porque daquela os fundadores pertencían a cantigas e agarimos. Pero para eles non era dabondo, sufrían de insatisfacción musical. Necesitaban saltarse as normas e deleitarse coa música desde o chan da Rúa de San Pedro, que é o territorio onde eles reinan cada vez que saen de procesión. Cando empezamos cos estalotes, pois a idea foi animar o barrio, non? Porque aquelas tascas, tabernas que había para tomar os viños e toda esa historia, pois estábase perdendo, non? Tocando a gaita está José, o tambor Enrique, o acordeón estou eu aí no medio, a pandereta José Luis e Morgan tocando o tambor. A gran diferencia non é que solamente era un grupo de música, un grupo de gaiteiros, como podría ser, sino que cantábamos. E iso foi, en principio, a gran novedade en ese momento, non? Os estalotes están moi ben definidos, como os defineu Alberto. Unha reunión que tuvemos, defineu os estalotes como un grupo de gaiteiros que cantan e que teñen unha marcha que nin Dios. Probablemente aquí está o quid da cuestión. A música como diversión, espontánea, sen ataduras. Unha filosofía que os estalotes lle aplican a todo, o repertorio, o vestiario e ata o número de persoas que integran o grupo. Eu creo que tampouco nos poñemos de acordo en canto somos estalotes, non? Porque non é un número fixo. Que canto lle calcula? Eu creo que somos 200 ou 300. Faría unha linea porque puntaría algo, a hora de comer e a hora de tocar. Hai máis xente para tocar ou para comer? Para tocar, claro. Para tocar, evidente. No, que sí, a verdade é que os verdes a noite, os estalotes, somos moitos. De verdade somos moitos, non somos os que estamos tocando, os que están cantando, os que están bailando, non é un grupo, digamos, de 10 persoas que están tocando, o sea, senón que é ben. Ti foi xo que te vexes o primeiro traxe? O fixeste los todos no, ao mesmo tempo? Daquela fixéramos los todos xuntos, pasa que eu teño aí un pouco máis anárquico, iba ben un pantalón de maón, unha camisa e un chaleco. A boina non a quitar. Non, que é de rosca. Non quita. Isto é para que non se vos olviden as vosas letras? Ou... Tamén. Ou para que as aprendamos? Non, sobre todo para que a xente que vai aos estalotados, pois para que... Eses son os dous libros máis lidos antes que a Biblia na Rúa de San Pedro durante 10 ou 12 anos. Que é isto? Ese é un plano dunha... da Rúa de San Pedro, claro, un día de estalotada que encontrei tirado... A ver se organizamos. Às dúas da mañán... Espera que me perdo. Ás dúas da mañán, en onde era? No cantón de San Benito. Non sei que ano fixo, non ten autor.
Aquí di unha costa, isto é a das Rodas. A das Rodas, probablemente. O sea, que é un plano para chegar... A Rodas Sampedro, si, pon a estalotada. Para unha estalotada. Destes... E a xente, polo que se ve, debía de vir de Estrada. Oye, Roviño, que van a ser isto. Debía de vir da Estrada, claro. Si, sí, porque ven por aquí, pola zona da Estrada. Plano para chegar a estalotada. Queda clarísimo que os estalotes pasar pásano como ananos. O único problemiña, por poñerlle un, é que desestalotadas non se viven, así que non queda máis remedio que traballar, cada quen no seu. Claro que algún deles, como a Mouriño, non se despega do tema nin cando traballa. E está encantado. Hai algo máis de 20 anos este artesán pensaba que construir unha gaita era algo máxico, cousa de xenios. E tiña razón, o que non sabía daquela é que el ia ser un deses xenios. Con 15 anos tocaba gaita, na actualidade, grazas aos estalotes, toca gaita, o clarinete, o corno e, cando fai falla, ata canta. Aos 15 anos, pois, pouco a pouco fume introducindo máis no mundo da música e agora mesmo pois, me come prácticamente todo o tempo. O traballar a voz e o traballar o canto te fai sentir un pouco máis pegado á música tradicional, á música de que cando teus pais te cantaban de pequeno, non? E iso que está tan pouco traballado, pois cos estalotes se conseguiu traballar moito máis. Sí. Antonio era albanel. Agora, xubilado, dedícase a xogar a chave, por suposto, a seguir dándolle a ferreña. Este home nunca estudou música, nin falta lle fixo. Abondoulle con tocar e seguir tocando cun montón de grupos, ata converterse para moitos no mellor pandereteiro de Galicia. Antonio personifica como a ninguén o talento e o esforzo. Eu, de verdade, eu estou tocando, son feliz. Se son feliz, levo dentro, eu que sei,
unha cousa que eu iba ali unhas gaitas, como toque un pouco ben, xa está ali Antonio. E como estíamos tocando, rarísimo que me vexas parado, eh? Raro. Se non é a pandareta, é a gaita, se non é a gaita, é o bombo. En fin, me gusta maniobrar. E xa non sou ningún neno, pero bueno. Eu traballo na recepción de un hotel, como podes comprobar. Bueno, pois levo aquí desde que abre o hotel, é verdade que estou moi contento porque estuve un par de anos dando clases de baile a rapaces. É unha experiencia que lle aconsello a todo mundo que poida estar metido así no folclore, porque é verdade que o pasas moi ben tamén con eles e tal. Nacín en Basilea, no norte de Suiza. Eu me traballo en Arteixo de comprador, en Zara, de comprador de complementos de neno. Chego aquí casi todas as noites arredor das 9:30. Do traballo dereito aos ensaios de brincadeira, aos ensaios cos estalotes ou as estalotadas en sí. Pois eso, combinalo un poquinho coa a outra paixón miña que son as motos. O viaxar polo traballo, xa fun varias veces a China, a varios sitios de China, a Hong Kong e por aí adiante. E senón tamén viaxo moito cando vou a ver algún dos meus irmãos que os teño espallados polo mundo, que un deles está en Estados Unidos, o outro en África, en Mali, e o pequeno sigue en Suiza, pero bueno, agora dentro de pouco supoño que escapará para Australia. E así estaremos cada un no seu continente. Fixen filoloxía galega, por desgracia é unha profesión que non está moi demandada socialmente, entón as persoas que nos dedicamos a isto, na maioría dos casos, temos que ser bolseiros ata os 30 ou 30 tantos, e nada, chegas aos 30 sin cotizar, que non é un plan alá moi bo, pero bueno, e nada máis que ben vamos tirando, a única saída parece ser que é a oposición. Gusta vivir, cando podo, gusta vivir, ver todo este colorido das froitas e mercado, o que podo para cociñar, que tamén me gusta moito cociñar. Cando vin a primeira banda de gaitas dali da miña aldea de Domaio, pois quixen empezar xa, o que pasa que non estaban as clases o prazo de inscripción aberto para matricularse xente, non había ninguén naquel momento aprendendo, entón tiven que esperar aínda un ano, tiven que esperar os 9 anos para poder comezar. Pensando que te casabas, fíxenche un vestido novo. Pensando que te casabas, ainda che debo ter outro, e has de quedar como estabas. Ainda che de facer outro, e has de quedar como estabas. Tes un limoeiro cun par de limos, e che dirá eles que queiras que non, que queiras que non, que queiras que non. Ou pola ventana ou polo balcón. Contalle aquí a todos aquela historia que me contaches de que un día fostes a un sitio, ganaste un premio, contame, como era ese tema? Ah, bueno, sí, ganamos un primer premio de 800 euros e ese día gastamos 1.200. Temos feito peor, pai, eu pensei, 95, 96, fomos a Touro, cobramos 40.000 pesetas e gastamos 80. Moi rendible isto. Perfectamente rendible. Que gastaste 80.000 pesetas? Comer e tal, o sea, que non nos privamos de nada. Como chegastes a encerellarvos en esta historia en Santiago, a ver? Es moi semellante, as dúas. Belén ten fama na súa terra de ser unha muller moi seria. Belén de Moreiras, a filla do maestro. No, como pero... podes ver, ten outra cara. Sí, no, veña, porque... Veña, contate Belén, Belén. No, jolín, que li teño pois, un cliché, non? De moi estudiosa, de moi seria, de moi tal. Porque, pois, porque había que estudiar, se non estudias non aprobas. Pero teño tamén a miña outra vertiente. E a música máis informal. A roupa que me dicías ti, porque eles utilizan un traxe de acotío, de pana. Sí. E vos utilizades isto versión libre? Sí, máis como todo nos estalotes, é un pouco libre. Foi unha maneira así de intentar adaptarnos á vestimenta dos homes. Sabemos sí. Que, bueno, isto é un pouco máis tradicional, o traxe da muller sempre foi un pouco máis por detrás que o dos homes, non? Cando máis sufrido tamén, non? Sí, bueno, sí, sufrimos nós tamén levando. Por iso digo. Para a tranquilidade da boa, como se chamaba a boa? Pura. Pura, pura, mira, pura. Toquilla, pa que era. Cando Belenche pideu a toquilla. Ela pensou que era para unha entroidade. Para unha entroidade, sí. Contanos isto. Fixo a miña nai e despois pedinlle eu para cando tiña que facer o traxe. Xa. A miña avoa, non, que iso é para algo moi serio, que é unha cousa moi valiosa da familia
e tal. Prometínlle que era para algo serio, le veille unha foto e está aí a verdade, vamos, que para algo serio. Pura, era para algo serio. Está aquí, vela aquí a tes. Coidadiña e con mimo. E sempre que podemos, vamos todos xuntos, levamos as familias con nós, porque é do que se trata. De por aforrar 100 euros, quedar na casa, non. Vamos todos, pasámolo ben. E os nenos, pois, a veces venen contentos e a veces o rollo de papá, pois non lle vai. O pequeno, de momento, ten 4 niños e, bueno, cantamos algo. E o maior, sí, o maior estudia música, canta bastante ben, estudia violonchelo, lle gusta moito tocalo, lle gusta pouco ensayar. Teño unha vaca amarela que o de unha condenada presume de vaca moderna e non quere traballar. Ela canta con acento de mulata brasileira. Hai que vela como move as cadeiras o andar. Aí vai, e logo. Bueno, pois pues este é Tomé, que estaba aprendendo a tocar a gaita. A familia está encantada porque, de feito, eu a miña compañeira pues, conocina nos estalotes. ¿No? Entón, de vez en cando, ela sempre que pode, pues, ven e participa tamén cantando. E os nenos, sobre todo o maior Tomé, pois está deseando entrar a tocar cos estalotes. Non? Uns presumen de fillos, outros de pais. Este home mallou, pai de Mané, en outrora famosísimo e admirado gaiteiro na comarca de Santiago. De feito, foi mallou con outras grandes figuras da gaita como Basilio, Suso e Pose, quen empezaron coas estalotadas orixinais. Daquela, chamabanlle de outro xeito, pero tiñan o mesmo espírito que as de agora. O que non herdou Mané de seu pai foi o dominio da gaita. Por qué? Pois depende quen cho conte. A gaita estaba de sempre na casa, escoitándoa desde sempre, aínda que para nós era intocable, claro. De aí que eu non sepa tocar a gaita. Ora están aí as 4 a disposición de quen queiras. Eu non lle enseñei tamén porque non tiña tempo. Pero eles tamén non puñían interés.
Xa se ven gastadiños, eh? Pero, que teño o seu rodaje. Cantas veces poñerías ese chapéu? Oh, pois bastantes. Bastantes veces. Porque... Home, xa casi tú acaban con as polillas de andar. Sí, xa ten furados. E Alberto tiño aí metido, oiga. Claro, porque non era meu. Este era un compañero que ten máis de 100 anos de este chapéu. Ah, sí? Bueno, e as mozas e mulleres, isto que decían. Eu non tuve tempo para iso. Eu sigo solteiro e sin compromisos. Señoras, está solteiro e sin compromiso. Eu poño-me a tocar e olvido-me de... do sistema. Olvidaste de todo? Do sistema muller, feminino. Pois que desastre. Eu non sei, pero é así. Canto dura a procesión esta? Porque isto é como unha procesión. A procesión agora, antes era unha odisea. Ahora... Canto duraba antes? Antes, bueno, pois pues, duraba desde as 8 da tarde hasta as 2 da mañá ou 3. Tiñemos 14 bares daquela. 14? 14, entonces empezábamos no 4 e na porta do camiño e chegábamos aos Puncheiros, ao lado tranquila, por alá. Entonces era de minutos en cada bar, e veña, como un bolón, berrún, pa outro, e veña, bom, bom. E vieres unha copiña en cada... Sí. Non, dúas ou tres. Dúas ou tres. Copiña non, taciñas de viña, cousa. Taciñas de viño por 14, cantas de seches tres. A todo isto, Alberto, estivo en Suiza. Nacín ali. Naciches ali. Como se percibe isto desde ali? Bueno, que recordo tes? Moi distinto. Estás... eu casi me atrevo a decir que... sintes un máis galego, que cando chegei aquí, a verdade é que le vei casi un disgusto hasta certo punto, porque vías a xente de aquí e todos a falar castelán, todos a casi a renegar do que son. Sin embargo, alá o contrario. Alá o que facías hincapé era en eso, en que eres galego, en estábamos ensaiando, eu ensaiaba 7 días a semana. O 7 que ten, estábamos ali dando clases, e os primeiros anos tan pronto aprendín, tan pronto se controlaba algo, xa pasei a levar o grupo, uns grupos dos rapaces pequenos, ajá, e dali a pouco a levar máis grupos, e así. Antonio, a mí comentaronme que era o mellor pandereteiro de Galicia. 45 anos, aproximadamente. 45 anos? Home, empecéi nos 60, máis ou menos, 1960. E casado, cantos levas? Vou... Pa sábado, fago 33 anos, casado. Iba a dicir, con que levas máis tempo, ca pandereta ou ca túa muller? Levo ca pandereta, precisamente. Vai, e como leva a túa muller que levas máis anos ca pandereta? Porque xa debeu pasar por todo, porque... Sí, no, porque foi un acostumbrado de principios anos, sabes? Acostumbrado de pequeniña. Claro, entón... Pues, e quen se ensinou? Eu, nadie. Ti solo? Eu sei que entrei ali en Brisa da Terra, levaba ensaiando, por sei que sei, por 8 ou 15 días, máis ou menos... E houve unha actuación, pamba, xa me meteron a min. Antonio, eu creo que ten, para ele a pandereta é unha paixón. Sí. Ten outra paixón. Sí. Que se chama Alba. A miña netiña. Xa sabes que a min dáseme isto de que me den clases prácticas. Sí. Para arriscar, ten menos cabida, o sea, ten menos coiro. Entón, pois, para reutilizar... É xa arriscar. Arriscar, se é máis amplia, sí, dache máis holgura a que repinique, non? Ajá. Ou por exemplo, ou para tocar así, se é moi pequena, voltas vir a man moi xunta. Entón, ten pouco recorrido isto. A man canto máis... Mas a ver que este mellor. É que suena máis claro. Se se queda así... Logo claro. Chega, o punto é tan grave, tan cerca, que non dá. Claro. É para que... Eu trouxe outra pandereidinha, cariño. A mí me gusta. Para que Antonio me enseñe os ritmos básicos, eh? Os básicos. Que máis non creo que dé. De verdad? Sí, venga, va. Mira. Veña. Esa. Despois podemos facer o da jota, por exemplo. A ver, va, así. Eu entendo. Perfecto. Temos que fichala para os estalotes. Vamos a fichar. Hai que fichala para os estalotes. Ay, la lelo, ay, la lelo.
Si queres que vaya a verte, venete polo luar, has de matar a cadela, que non vai sino ladrar. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la la, ai la lelo, ai la la. Non me case miña nai, como me que miudase, pois non quero criar pito, que outra galiña chocase. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la la, ai la lelo, ai la la. E quero dicir que, ainda que os rapaces pareza que non, do que maman, dan. E se se lle fala en galego e se lle canta en galego, ao final, de que pasen por moitas etapas, acabarán falando e cantando en galego, seguramente. Se se lle fala en outra cousa e se canta outra película, pois farán outra película. E en parte estamos en todo isto, pois por eso, para que se cante, para divertirse en galego. Outros escriben libros en galego, outros fan cultura en galego, outros fan cine en galego, pois nós facemos música divertida, para que se sepa que divertirse en galego é fácil e é divertido. Mira. Isto merece, vamos, vai, discurso. Longa vida aos estalotes. Longa vida. E o resto da música tradicional. Pois veña, longa vida aos estalotes. Todos convidados a estalotada. Veña, hasta ver. Veña, a la que ven ahora.